Darlles conta dunha iniciativa do Grupo Parlamentario Popular que vimos de presentar e que é relativa ao respecto polos símbolos institucionais e fundamentais para preservar a calidade democrática de Galicia. E facémolo pola radicalización e a estratexia de confrontación dos que, como o Bloque Nacionalista Galego, prefiren poñerse de perfil ante os actos de odio en lugar de defender os símbolos que nos representan a todos. Parece mentira que a estas alturas haxa quen non se dese por enterado de que non se pode pretender liderar Galicia mentras se xustifica ou se cala ante a intolerancia. Pois ben, esta proposta que presentamos por vía de urxencia busca precisamente o contrario, dar a cara e alzar a voz, porque Galicia necesita un pronunciamento claro, firme e sen fisuras a favor do respecto ás nosas institucións e ao marco de convivencia que nos debemos todos os cidadáns. Ese marco de convivencia ten o seu máximo expoñente no Día de Galicia. Un día que dende o Partido Popular de Galicia vivimos pois con orgullo da nosa historia, das nosas tradicións, do que somos e do que estamos construindo entre todos, a Galicia que funciona, a Galicia do sí, pero outros grupos optan polo contrario. E por iso resulta absolutamente intolerable o que tivemos que presenciar ese día nas rúas de Santiago. Mentres a maioría dos galegos e galegas celebrábamos esa xornada con civismo e con respecto, apelando á unión de todos e ao orgullo de ser galegos, pois un grupo de manifestantes ataviados con simboloxía independentista, estreleira incluída, pois protagonizou a bandeira, a queima pública da bandeira de España. Un acto que está moi lonxe de calificarse como unha mostra de liberdade de expresión, nin tampouco como unha forma normalizada de discrepancia política. Porque é o que? Un acto de evidente desprezo, un comportamento de odio e unha grave ofensa para a inmensa maioría dos cidadáns que se senten, que nos sentimos orgullosamente galegos e orgullosamente españois. Por iso, a PNL que hoxe traemos aquí non busca só censurar a acción dunha minoría radical, senón tamén denunciar a complicidade política de quen lle dá cobertura. Porque o que vimos este 25 de xullo é a mostra máis clara de como entende o independentismo a nosa festa autonómica, ensalzando o odio e amosando unha Galicia escura. Eses ataques aos símbolos comúns estámolo vendo con certa frecuencia por parte das minorías nacionalistas, independentistas e rupturistas, pero este ano presenciamos unha exaltación do odio aínda máis inaceptable. Escoitamos o discurso radical de Galiza Nova exixindo continuar a loita e ensalzando abertamente a figura do pistoleiro Moncho Reboiras, intentando blanquealo, pois ao igual que teñen blanqueado a Arnaldo Otegi condenado por pertenza á ETA. Pois ben, isto é unha mostra de que esa mocidade de Galiza Nova busca rachar co que caracteriza a mocidade galega, o consenso e o diálogo. E todo isto deriva dese tic antidemocrático de considerarse os donos absolutos de Galicia e do que ela representa. É a súa xa coñecida estratexia de apropiación e maltrato do que é de todos. Miren, creen que a rúa é súa e enchen o espazo público con total impunidade de carteis, de pintadas e de pancartas partidistas. Creen que as institucións son súas e apropíanse delas, polo que fan un uso partidista de lugares como o Panteón de Galegos e Galegas Ilustres. Creen que Rosalía de Castro e Castelao son seus e manipulan sen complexos o seu legado cultural. O independentismo celebra o Día de Galicia desprezando a Galicia, os seus símbolos, as súas institucións, a súa historia e tamén a súa cultura. E nin máis nin menos a mostra de Galicia en negativo que pretenden impoñer. Son incapaces de celebrar poñendo en valor todo o que nos une. Fan xustamente o contrario. Ensalzan por sistema o non a todo, apelan constantemente á división, critican con rancor e debuxan unha Galicia escura. Por todo isto, porque non podemos normalizar a intolerancia, o Grupo Parlamentario Popular pois non se vai quedar de brazos cruzados e presentamos esa proposición non de lei para que todas as forzas políticas deste Parlamento se retraten sen excusas. Queremos que a Cámara Galega se pronuncie sobre catro puntos clave que hoxe poñemos enriba da mesa. En primeiro lugar, exiximos expresar a máis firme condena pola queima da bandeira de España perpetrada en Santiago. Foi un acto de intolerancia e de desprezo cara a un símbolo constitucional que representa ao conxunto dos cidadáns. E debe ser condenado sen matices, sen prexuízo pois das responsabilidades penais que pudera conlevar. En segundo lugar, instamos a rexeitar de forma categórica a utilización do Día de Galicia para promover mensaxes de odio, confrontación ou radicalización contra os símbolos institucionais compartidos. Esas actitudes son absolutamente incompatibles coa tradición de convivencia, moderación e respecto que caracteriza a nosa sociedade. Como terceiro punto, queremos que o Parlamento reafirme que a lingua, a cultura e a identidade galega se constrúen dende o orgullo polo propio e nunca dende o ataque ou a humillación aos símbolos que representan o conxunto da cidadanía. Defender a nosa terra non require destruir nada. En cuarto lugar, facemos un chamamento explícito para que todas as forzas políticas e organizacións sociais pois contribúan a preservar un clima de respecto mutuo, rexeitando calquera discurso ou comportamento que fomente a intolerancia ou o odio. E aquí é donde nacionalistas, independentistas e rupturistas van ter que decidir. Van ter que escoller si se sitúan no lado da moderación e do respecto á legalidade ou se, pola contra, prefiren seguir abrazados á radicalidade e ao branqueamento do odio. Os galegos teñen dereito a saber quen defende as súas institucións e quen prefire calar ante os que as atacan. Porque o BNG perdeu definitivamente a moderación coa que pretendía camuflarse, caeulle a careta e amosan que están ás ordes da UPG e das siglas máis radicalizadas do nacionalismo e do independentismo. Nós, dende o Partido Popular de Galicia, témolo claro. Seremos sempre o dique de contención fronte ao radicalismo e estaremos a favor da convivencia e de Galicia. Moitísimas gracias. Se queren facer algunha pregunta, estou á súa disposición. Moi ben. Ah. Como explica vostede que aquí a postura pois sexa esta, pode relacionarse coa menor dependencia de Vox e incluso do discurso de Ayuso María? Mire, eu escoitei a moitos partidos políticos falar deste asunto. O Partido Nacionalista Vasco acaba de rexeitar que os menores vayan ao País Vasco. Dixo textualmente que piden que o Goberno de España agote as vías para que os menores volvan cas súas familias. Os independentistas cataláns de Junts dixeron que Cataluña non vai a acoller menores, porque non teñen que asumir a neglixencia do Goberno de España. Eu non sei se o Bloque Nacionalista Galego, que tamén é socio do Goberno de España, opina o mesmo, opina outra cousa. Todavía non escoitamos ao independentismo galego, socio do Goberno de España, decir que opina sobre a acollida do menores. Pero sí o Goberno galego, o Partido Popular de Galicia e o Partido Popular de España decimos alto e claro que imos cumplir a lei, como sempre, pero pedimos consenso e diálogo, non un reparto unilateral no que se exclúa a determinadas comunidades autónomas, como lle acabo de explicar, o País Vasco ou Cataluña, e o que decimos é que primeiro tense que filiar aos menores, determinar si son realmente menores ou non, primeiro, por un motivo de seguridade, porque eses menores van a ir a centros de acollida e, por tanto, é importante que todos os que están en eses centros de acollida sexan menores pola súa propia seguridade, non? E tamén porque vimos na recente regularización de inmigrantes como un número moi elevado de supostos menores, cando tiveron que entregar a súa documentación para a regularización, resultaron ser maiores. Por tanto, é moi importante esa filiación. E é importante polo interés superior do menor, porque estamos falando de menores vulnerables, que moitos deles todavía están deambulando por Ceuta, e aí vemos como o Goberno de España non está cumprindo a lei e ten os menores absolutamente abandonados, porque o Goberno de España está de vacacións. E miren, agora queren desviar a atención da súa incompetencia e da súa neglixencia, como lle ten dito o seu socio de goberno, os de Junts, pois desviando a atención cara ás comunidades autónomas. Eu insisto, nós imos cumplir a lei como sempre, pero lle exiximos ao Goberno de España que tamén cumpla a normativa que lle exixe o control de fronteiras. Porque o que dixo o ministro Marlaska foi exactamente algo así como son cosas que ocurren y no tiene por qué haber una responsabilidad de nadie. O que hai é que poñerse ao volante do goberno de España e alguén ten que pois cumplir a normativa de control de fronteiras, alguén do goberno de España, que, insisto, está de vacacións, ten que asumir responsabilidades, porque isto de que son cosas que ocurren, mire, no ano 2011 hubo tamén unha entrada masiva de 10.000 inmigrantes, no que houbo moitos deles faleciron, e que decimos? Son cosas que ocurren. No 2022, cando foi a traxedia da valla de Melilla, perdón, aí tamén faleceron entre 23 e 70 persoas, non sabemos moi ben cantas, porque depende da fonte a que acudamos, pois son unha cifra ou outra. Son cousas que ocurren. Hoxe xa se fala de 141 falecidos. Son cosas que ocurren. En Barbate morreron dous guardias civís. Son cosas que ocurren. O accidente de Adamuz son cosas que ocurren. A lei do solo sí é sí son cosas que ocurren. A corrupción son cosas que ocurren. A agresión sexual do Dao son cosas que ocurren. O apagón son cosas que ocurren. Mire, non se pode dicir a todo son cosas que ocurren. Alguén ten que asumir a súa responsabilidade e o Goberno de España ten que asumir algunha responsabilidade.